tantas veces que porque sigo queriéndote, que porque sigo pensando que eres tú quien me hará feliz y no me aportas nada, no te importo nada, lo único que piensas es en ti. No me creo que no aparecieras en aquel concierto, no me creo tenerte tan cerca y a la vez tan lejos. No me creo que no seas capaz de echarme de menos esa facilidad para tachar recuerdos, que no te gusten los besos. No me creo que seas tan cobarde y no cumplas promesas, que me hayas anulado, desaparecieras, que esté llorando por ti. Mañana al salir el sol se habrá borrado para siempre del colchón de hoy, y 80 son las veces que al día me acuerdo de ti, las mismas que recuerdo que te tengo que olvidar. Hola, buenas tardes. Gracias por esos aplausos tan magníficos. Bueno, hoy estamos aquí con el último programa de temporada de casos de violencia de género. Pero tranquilos que despois volveremos despois das Navidades. Como non, este programa fíxose grazas non só a min que estou aquí poñendo de cizaña, reunindo con vos, que cambia a sociedade, bueno, que xa me coñecedes que me gusta moito reunir. E bueno, quero dar as gracias aos que están atrás, aí detrás das cámaras. E como non, quero lle dar gracias a miña compañeira Laura, que a que nos leva sitios, porque eu non sou capaz, en serio, eu non sou capaz. Así é que, por favor, gente, con un super fortísimo aplauso. Moitas grazas. Bueno, Laura, como sabedes, estuvo en los exteriores, indo a sitios. O sitio que máis lle gustou, tenho que decir, foi cando foi a América, porque ela é moi viaxeira, pero di que ten unha anécdota que coñeceu un señor moi majo que lle contou moitas historias, pero tamén ten unha anécdota que dixo que tiña medo, non? Cando entrastes ali. Si, entrei nunha casa, tiña moitísimo medo porque non coñecía nada, pero colle cariño. Bueno, a ver se nos deixa entrar o amigo de Laura dos barrios dominicanos, pero bueno, queríamos decir que nos estaremos aquí, seguiremos en las mismas pesadas, los mismos rollos, pero non somos rollos de todos os días, temos que empezar a concienciarnos que xa temos que parar con isto, que nós non somos un xoguete. Ela, máis eu, máis todas, non somos un xoguete. Así que eu despido este programa co dilema de Laura. Somos a voz das mulleres que xa non teñen voz. Bueno, ahora decirvos felices festas a todos e que pasedes unhas navidades magníficas. É unha cousa, que quero que disminuyan os porcentaxes de mulleres por violencia de género. Así que, ¡hasta luego! ¡Hasta despois das Navidades!